A Consellería do Mar investirá máis de 120 millóns de euros no plan de marisqueo. O sector sinala que as axudas son importantes para poder manterse pola falta de marisco. O Plan de Competitividade e Sostibilidade do Marisqueo de Galicia foi presentado recentemente pola Consellería do Mar. Foi a de ruta que terá vixencia ata o 2025 e que ten un orzamento inicial de máis de 120 millóns de euros do Fondo Europeo Marítimo de Pesca e de Acuicultura. Un plan deseñado para reactivar o sector e recuperar a produtividade. O que pasa é que, bueno, agora no que é o reparto, acordouse de facer unhas axudas para o que é o marisqueo a pé, o marisqueo a flote, e despois para as cofradías, e pois incluso para facer unha regeneración e para a semente de ameixa, non? Ese foi o plan que se fixo. Saliron aprobadas agora este último día as axudas xa para a regeneración, e para as axudas para as cofradías, para a axuda de personal e mantenimiento das cofradías, e, bueno, agora estamos á espera de que hoxe mismo mandar unha circular en conforme xa están aprobadas e se salían hoxe. Un plan e unhas axudas que cualifica de moi importantes para o sector, xa que a falta de marisco está a afectar os profesionais e as confrarías. Sabíamos que tiñamos 129 millóns de euros aí para este plan de choque que tiñamos a causa das riadas que tuvemos este ano a partir de outubro en Bante para acá, e, bueno, sabíamos que morreu casi todo o marisco, e o que intentamos agora é facer un estudio, que estamos facendo estudios do plan como quedou, e máis facer un plan de regeneración, non? Que é moi importante, ainda que vamos un pouco tarde, porque para sementar a meixa agora, por exemplo, a flote, xa é moi malo, xa non poderíamos facer, teríamos que facelo moito máis para diante, porque xa está o fondo cheo de verdeño, cheo de argaso, e non se podería facer, pero, bueno, marisqueo a pé, pois sí que se pode facer aínda, non? O tamén patrón maior de Ribeira sinala que no verán os profesionais locais pouco van ao marisco. No verán temos unha zona pequeniña aquí na nosa Concepción que deixamos aí unhas líneas pequenas por fora para pouca xente que anda ao marisqueo e que nos dedicamos á ameixa roja. Nós, cando cerramos a ameixa hasta noviembre, non volvemos ao que é a ameixa babosa, non volvemos a abrir hasta noviembre. Sen embargo, hai confrarías como a de Rianxo nas que o marisqueo no período estival era o principal sustento. Pérez sinala que no seu pósito os profesionais están a traballar en diferentes especies. A todo que está aberto estamos indo, incluso a ameixa tamén, un pouco carneiro, un pouco a ameixa roja, e, bueno, pois a maior xente cambiou para a anécora, para o pulpo e outras artes, non? Polo momento, a actividade está asegurada en Ribeira, aínda que o plan de competitividade e sostibilidade do marisqueo de Galicia axudará ao sector a intentar recuperar a produtividade dos bancos marisqueiros cara a futuras campañas.